Miguel son coñecido, é pouco a presentación. Trátase dunha regueifa, isto non é unha canción. Soñamos, Esther? O meu nome é Esther. Eu veño a deleitarvos. Espero que desfrutedes sobre todo o xurado. Chámome Marta Domínguez. Veño vos doi Escoruxo. Imos gañar o certamen, xa mo dixo un gran bruxo. O meu nome é Babila. E sitúome en Vigo. Non veñades de ousados, aquí hai moito perigo. Eu son Daniel Rodríguez, veño do Álvaro Cunqueiro, e como Celta onte, hoxe vou quedar primeiro. Paramos. Veño do medio do monte, eu son nova de Capón, e non sei se vou ganar, o importante é a intención. Son un regueifeiro nato, que non diga no contrario, polo barrio son Samuel e tamén o escenario. A rima é discurso, concurso. Vai. A rima non son doadas, Vamos, chavales. Neste día de Valadares non veño a dar un discurso, só veño para unha cousa, para gañar este concurso. Hoxe aquí en Valadares, isto é un gran concurso. Cando gañe o certame penso dar un gran discurso. Hoxe estamos nas regueifas. Este é un gran concurso, pero ao final teremos un bo larguiño discurso. E con tantos trampalleiros, esto parece un discurso, pero non nos esquezamos que esto non é un concurso. Escoitamos? Mira, de Samuel. Escoitamos? O xardín está fermoso, sobre todo en primavera, hai moitas flores, Non te preocupes, non pasa nada. O xardín está precioso, deso que non quepa duda. Parece que o bendiceo hasta ao mismísimo cura. Vamos, Samuel. O xardín está fermoso, do ano en calquer estado, se os fixades un poquinho, vedes que está ben cuidado. ¿No? Bueno, chicos, chicas, un aplauso para este grupo. David Rocha, Daniel Bello Padrón. Daniel Bello Padrón. Daniel Bello está. No, Daniel no está por allá atrás, ¿no? Daniel no está, amigas. María Fernández Martínez. María Fernández. María. Lucía Herbella. Sé que está por ahí. ¿Atreves a subir? No, non. Lucía, pois, polo que sexa, sube. Izan Loroño Ligoreiro. Izan. ¿Dónde está Izan? Izan non está tampouco. Iago Alma Moldes. Iago Alma. Alejandro do Campo Vidal. Lucas Madera Rodríguez. Lucas. Nuria Pena. Nuria Penas. No paro con Campañón, ¿no? Nuria Pena. Noelia Fernández de Vila. Violeta González de Vila. Violeta.
Mirade, Violeta estaba sentada aí, atreves a subir. Así me gusta, Violeta, con forza. Bueno, xa sabedes, copla de presentación. Empezamos por David. O meu nome é David, veño hoxe a regueifar aquí con o instituto e tamén a disfrutar. E vos? O meu nome é María, e gustame o voleibol, pero cando xogo a Barça, Moi ben. Escoitamos? A mi chamanme Iaguiño, este é o primeiro ano que veño a este certame, a verdade doado. Alejandro? Chámome Ares do Campo, agora son da cidade. Nunca viñen a regueifas, pero teño calidade. Escoitamos? Para un pouco, Lucas. Chicos, faltan solo este grupo e dos máis. Vamos a escoitalos para que sea lixeiro esto e depois vamos a dar un cuarto de hora, 20 minutos para tomar un refrigerio e algo de comer, vai? Así hai que escoitemos para que sea máis rápido, vai? Escoitemos. Eu sou Lucas Bostías. Escoitemos. Eu sou Lucas Bostías. E non quero facer dano, mais o bo das regueifas e ver como os gaño. Eu son Nuria das Cruces e quero un gran aplauso por si se gana este concurso, convido vos a un churrasco. Imos, Noelia. Tócame a presentación. O meu nome é Noelia, eu che veño do Coruxo, imos xa que o tempo apremia. Escoitamos. O meu nome é Violeta e veño del DBAD. Hoy es número 1, gañador de verdade. Bueno, arriba, seguinte, viaxe, reportaxe. Esperan fun ao Caribe a facer unha viaxe, cando volvín eu fixen unha boa reportaxe. Bueno. Cano no instituto, home aí que viaxe, pero co ano que ven eu farei a reportaxe. Qué bueno. O meu pai saí da casa. Sí. O meu pai saí da casa, fixo vou facer unha viaxe, e como ele é xornaleiro, fixo unha reportaxe. Alejandro, cando queiras. Non serei o máis famoso, pero move de viaxe para calmar as meus fans, van facer un reportaxe. Lucas. Para facer a noticia, hai que ir de viaxe, foi toda unha primicia, saio, pero reportaxe. Escoitamos a Nuria. Un museo, compañeros, a facer unha viaxe para que vos poidades dar regueizo un reportaxe. Moi boa, Nuria. Noelia. Este ano do Coruxo imos a unha viaxe, pero non vos preocupedes que traeremos reportaxe. Violeta, vai. No, bloqueaste. Tú sí que vale. Pasamos. Sí, bueno, Violeta bloqueouse, non pasa nada, bloqueamos todos. O verso é o seguinte, hai que cantar a modiño, hai que cantar a modiño. Empeza David Rocha. Hai que cantar a modiño cando estás a regueifar, porque se aquí non te entenden, ti non vas poder gañar. No vayas a cantar,
Bueno, María non lle saiu. Seguinte, vai. Estás, amigo? Por lo que este. Bueno, non te preocupes, Alejandro. Hai que cantar a modiño, nena, non te me aceleres, porque estás tan nerviosa co calmada que ti eres. Vamos, Lucas. Hai que cantar a modiño. Que pode pasar? Que alguén se poña tontiño e se poña a cantar. Bueno, Lucas, moi ben. Nuria, escoitamos a Nuria, chicos. Hai que cantar a modiño, non che hai que cantar moito, porque igual nos compañeros nos quedamos todos sordos. Valeria? Hai que cantar a modiño, pra poderme enregueifar. Pouco a pouco pase niño que podémolo gañar. Sí, señor. Violeta, vai. Hai que cantar a modiño, para poder regueifar. Se vas como... se levas moi... Si ti levas moito reino. Se vas... Non che sale, non pasa nada, Violeta, que eres boa igual. Un aplauso para todos. Queres regalar? Váyase. Sí, dalle. No, un aplauso para o grupo número 8. Ya, a verdade. Que pasou? Hai que rescatar. Vai cantar el, sí, señor. Procesou e chegou a inspiración. Hai que cantar a modiño, se non queres trabucar. Este verso é moi difícil, vou intentar gañar. Moi boa. A verdade é que hai un ningún. Neste grupo son auténticos valentes. Xa sabedes, tranquilidade, compra de presentación, porque vos valedes para moito. Moito silencio e vamos a... Veña, chicas. Eu chamome Alba Román, esa non sei que dicir, pois estaba tan nerviosa que case non poido vir. Eu son Claudia Alfonso Costa, do Vista Alegre en Cabral. Hoxe non ven para dar e sábese que vai gañar. O meu nome é Odester, e ainda que non son artista, son voz galego falante, cantareira e feminista. Cantando, gustame pasalo ben, por iso estou regueifando. A min chamame Candela, son do colexo Esperanza, cinco curso de terceiro, eles son a miña banda. Eu chamome Lorena, e son de Vila de Cruces, non son moi espabilada, non che teño moitas luces. Vamos, Alba. Cultivándonos a mente, os estamos nos aquí, mas isto é complicado, é mellor quedar dormir. Arrimado o micro, vamos. Cultivando nosa mente, nos queremos aprender, todo pavo grita unido que poder é o saber. Cultivando a nosa mente, aquí hoxe estamos nós, facendo grandes versos de queixar co corazón. Cultivando a nosa mente, por iso estudamos tanto, para ser boas persoas, pero xa estamos fartos. Escoitamos, chicos. Cultivando a nosa mente, teremos un bo futuro, o mellor facelo agora para que nos sexa moi duro. Cultivando a nosa mente, pois teremos que ler, non hai nada máis bonito que o
de aprender e saber. Moi ben. Cultivando a nosa mente, eche o... Só dixen antes, pero agora, para refrescarnos un pouco a memoria, son Nicolás Chelo, André Campos, Noa Guzmán, Samuel Barral, Nuria Penas, Alejandro do Campo, Gabriel López, no, Miguel que? Miguel Vidal, que ven sustituindo a Gabriel López, Carla Filipón, Lidia Podias, no viña como é 70 anos de experiencia, que eso notase, e unha novata, porque o primeiro ano que venen, Laura Hermida, xoga no campo deles, que é na localidade. Dito isto, xa están pensando, porque Caruncho se dixo cales eran as palabras que tiñan que facer esta copla cun xogo de verbas. Temos un problema con o Marco Camballón, non traballaches un pouco eso, non? Non traballaches, pero teñen que improvisar. É a primeira vez que o fan. Estes xa están ensayados porque o fixaron as clases. As verbas son mirada, non son fáciles. Mirada, inspiración e tenrura. Cuidado, deixamos concentrar, por favor. Calamos, necesita moito silencio. Ti me das inspiración, coas miradas de tenrura, esas que me pones cando estou... Sí. Cando estou sentada cara túa. Moi bo. Ti esa miña inspiración, nos meus males esa cura, cando clavas nos teus ollos os meus cheos de ternura. Nova? Falo da túa mirada, é que ten tanta ternura. Tesme tanta inspiración como nada das lunas. Vamos a un. Soa miña tua mirada, transmíteme inspiración, toda a miña ternura para ser o campeón. Escoitamos a Noa. A tua querida mirada, transmíteme inspiración, digo yo con ternura, digo yo de corazón. Ti me clavas a mirada, chégame a inspiración, ti dame desa ternura e fagoche esta canción. A túa mirada é fermosa, amosame inspiración, tratareite con ternura, se ves comigo, meu amor. Cheasme de inspiración e tamén de ternura, con tan só unha mirada e xuroche que xa son túa. Vamos, Lidia. Ti dasme moita ternura, estou chea de amor. Gústame a tua mirada que me chea de inspiración. Que me chea non que me enche, vale? Laura, non tes? Pénsalo un pouquiño. Estás bloqueada? Non pasa nada. Bueno. Non pasa nada, Laura. Bueno. A próxima copla que teñen que facer é un pé forzado. É dicir, o último verso. E o último verso é loita polo teu futuro. Loita polo teu futuro. Cataqueiras? Veña, deixa de fumar, tira o chan ese puro, que ti vales máis que iso, loita polo teu futuro. Moi ben. Un país condicionado polo seu pasado escuro, é o momento de cambialo, loita polo teu futuro. Non me mires ti tan triste, non me mires tan escuro, que che queda moita vida, loita polo teu futuro. Tien que estar aquí subido, para toda a xente duro, soamente eu che digo, loita polo teu futuro. Nos somos che feministas, xa mo dixo meu Arturo, veña muller campeona,
loita polo teu futuro. Vamos, Miguel. Nestes tempos que corren, aquí ninguén está seguro, e dedícate a estudar e loita polo teu futuro. Nestes tempos que nos corren, todo isto é moi duro, temos que sair ás rúas, loita polo teu futuro. Coitamos a Lidia Contias. Moito hai que traballar para derribar o muro, non che é nada doado, loita polo teu futuro. Cando estes no colexo, aínda que sexa duro, recorda que esto es para ti, loita polo teu futuro. Muy bien, Laura, muy bien. Bueno, dito esto, xa rematamos. Agora o xurado vai escoller a dous de cada grupo e eses dous subirán para aquí para arriba e terán un tempillo para pensar e teñen que facer 4 compras seguidas. Unha como vayan pensando. Escoitade, agora todos pidemos a todos, por favor, que lle facilitedes un pouco a labora a estes compañeros, porque teñen que pensar unha copla ca seguinte rima: discursos, recursos. Vale. E teñen que pensar tamén unha copla co verso de arranque, co primeiro verso: viaxar é importante, pero para que vayas pensando algunha xa. E tamén o xogo de verbas: simpatía, chiste, inteligencia. Non é fácil, pero vos sodes un grandes gladiadores. Es o verso improvisado. E gladiadoras. Gladiadores e gladiadoras. Perdonade, que é unha manía que teño. Perdonade, E vamos dar o pé forzado aportando pensamento. Por a primeira vez, vou echar o micro, teño dous. Son un acaparador, perdón. Escoitamos a Enrique. Discursos, recursos. Quero dicir moitas cousas, non van ser discursos. Quero levar de comer pra teñer moitos recursos. Vale. Paramos e Arturo. Cantan, aplaudimos, paramos e seguinte. Cando queres, Arturo. Xa chegamos a final, é a hora dos discursos, mas eu non son bo para iso, usarei os meus recursos. Paramos. Noa, mentre non estean calados, non cantes. Nuria, eu por que xe deixamos? No, digo, teña vai. Antes de subir aquí e botarche uns discursos, búscame o queridinho, búscache vos recursos. Escoitamos a Lidia Contias. Parta de tanto corrupto, abúrreme os seus discursos, e que cambien o goberno e tamén os seus recursos. Xa vedes que arriba é igual para todos, pero cada un ten a súa idea. E isto, como é un centro de liberdade, cada un di o que sinte. Adiante. Viaxar é importante. Cando queiras, Miguel. Viaxar é importante para coñecer xente. Mirade vos a Rajoy, o noso querido presidente. Arturo, non tes? Dámoslle un segundinho a Arturo e Nuria. Viaxar é importante, mentre se fagas con cuidado, pero meus amiguiños tampouco che doado. Vale, Lidia vai facer antes a do xogo de verbas, que está composta polas seguintes palaterras: simpatía, chiste e inteligencia. É que a penso antes e vai decidir antes. Cando quero, Lidia. Un xogo de inteligencia, ten que terche simpatía, pois senón non vexo chiste, mira ti que alegría. Arturo, a
A segunda viaxar é importante, tela? Como? Aportando pensamento. Vas facer a cuarta, vale? Faltan as outras dúas, retómalo despois. Aportando pensamentos. Está forzado. Arturo. Estamos aquí os catro, diferentes sentimentos, mais aparte diso estamos aportando pensamento. Isto é unha maravilla, amigos. Maravilloso. Ti que van a facer agora? Xogo de verbas. Enrique? Teño pouca inteligencia, pero moita simpatía. Non me gustan moitos chistes e non dicilla María. Nuria, que van a facer? Xogo de verbas. Eu contoche moitos chistes, eu teñoche simpatía, pero de inteligencia foiseme pola ría. ¿La vas a hacer ahora? Y tranquila, Lidia. Temos todo o tempo para ti, porque te lo mereces. Viaxar é importante para coñecer culturas e recorrer todo o mundo aportando a tenrura. Arturo, que vas a facer? Viaxar é importante. Vai, escoitamos a Arturo, por favor. Viaxar é importante, como se chiquis da tele, o planeta darán voltas, somos locos todos eles. Faltalle unha a cada un, non? Falta unha. Veña, Enrique, cantas que facer? Aportando pensamentos, non se che inspira nada. Bueno, dalle unha volta. Nuria, cal? Aportando pensamentos. Vai. Eu son che ben solidaria, eu aporto alimentos, pero sobre todo amigos aportamos en pensamento. Moi ben, moi ben. Chamas eso, olvidar a complicada. Vamos, Lidia. Se arremata o festival, mira que eu non che mento, isto é a última copla aportando pensamento. Falta agora, quen falta? Enrique e Arturo. Arturo, a ti que che falta? O de simpatía e chiste, non? Bueno, pensa un poquinho, Arturo. Cando queiras, Enrique. Gústame moito pensar e facer entretementos. Mellor quero estar na clase aportando pensamentos. Vamos deixar de inspirar o amigo Arturo. Pensa un poquinho. Arturo, non te preocupes. Non te preocupes, xa eres un valente con chegar aí. Simpatía, chiste e inteligencia, non? Veña, cando a teñas, tranquilo, non te presiones. Sabes que te queremos, Arturo. Eres o noso Arturo. Veña, vai. Escoitamos a Arturo. Tense que concentrar. Imos, amigo. Deixamos a Arturo. Arturo. Lume. Nestes 4 gañadores saquei moita simpatía. Isto parece de chiste, que inteligencia a mía. ¡Ay!